Dicir que si a próxima vez que teñamos pleno imos andar con tantas jaimitadas co tema do audiovisual, o pleno, temos que resolvelo cuanto antes. Vale. Bien, perfecto, pero temos que entender que non estamos eso. Vale, estamos a resolver problemas. Ben, bons días, damos comezo ao pleno ordinario que temos a 31 de xuño ás 9. Disculpar a tardanza, tendo como primeiro punto a aprobación das actas das sesións do 14 de maio, de 27 de xuño e 19 de xullo de 2024. Notastes algunha falta nas actas? Non. Non? Non. Vale. Perfecto. Dámolas por aprobadas por unanimidade logo. Sí. Segundo punto, proposta de festivos locais no ano 2025. Como de costumbre, desde que gobernamos, sempre foron os funcionarios e os laborais do Concello que fan a proposta e nos traemos ao pleno a proposta que fan os traballadores. Por costumbre, sempre se fixo co martes de Entroido, pondo Pascua ou San Juan en función de que tocara San Juan a festivo, fin de semana ou día de semana. Este ano, como o próximo San Juan toca a lunes, se mal non me equivoco. Creo que non. Non, que toca domingo. Non. Non sei, día de semana non sei, pero seguro que é en mitad de semana. Vale, perfecto. Como é a mitad de semana, facemos a proposta de San Juan. Que sabes? Cando é festivo autonómico ou cando é festivo autonómico ou é fin de semana, normalmente puñase lunes de Pascua. Bien, entonces esa é a proposta. Votos a favor? Vale, por unanimidade. Ben, como terceiro punto necesitamos votar a urxencia, xa que temos desde que se convocou o pleno hasta que se fai neste momento, chegounos documentación da Diputación que estaba pendente de traer ao pleno, que é o convenio da aportación da Diputación ao proxecto da residencia de maiores. Entonces, se vos parece ben, votamos a urxencia para incorporar ese punto e axilizar o trámite da firma do convenio. Por que non me chamaches? Para notificarme isto. Porque me considerei que non era necesario. Home, a ver, se é un punto que hai que engadir a convocatoria do pleno, penso que é obrigación súa comunicarlo polo menos a portavoz da oposición, non? Non sei hasta que punto eu teño que facer, sobre todo cando é algo que eu non lle vin importancia ninguna, mas que o que interesa é axilizar os trámites neste tipo de Neso estou de acordo, pero creo que tampouco por cortesía unha chamada estaría mal, verdad? Ben, pode ser. É unha petición que lle fago. Perfecto, pois terás en conta. Gracias. Votamos a urxencia entonces. Votos a favor? Bien. Terceiro punto, entonces, dámoslle lectura ao convenio, por se acaso mellor alguén non tuvo tempo de lelo. Vale. Entonces, por parte da Diputación, poño no seu coñecemento que na sesión ordinaria do día 24 de xullo de 2024 o Pleno da Diputación Provincial de Ourense adoptou o seguinte acordo. Punto 1. Primeiro, aprobar o convenio de colaboración entre a Diputación Provincial de Ourense e o Concello de Trasmiras para o financiamento e execución das obras de construción de residencia de terceira idade, consonte coas seguintes cláusulas. Primeiro, obxecto e vixencia.
O presente convenio de colaboración ten por obxecto establecer as liñas e condicións de colaboración interadministrativa entre as partes asinantes para a contratación, cofinanciamento e execución das obras de construción da residencia de terceira idade e, de ser o caso, os gastos de dirección de obra e coordinación de seguridade e saúde. Ben, segunda, obrigas do Concello de Trasmiras. Serán obrigas do Concello de Trasmiras as seguintes: asumir todos os gastos inherentes e contratar a redacción de proxecto, dirección de obra e coordinación de seguridade e saúde para a execución das obras descritas. Contratar a execución das obras consonte a normativa de contratación pública aplicable ás entidades locais. Cofinanciar a execución das obras nos termos indicados na cláusula cuarta do presente convenio. E destinar as obras a finalidade para que foron executadas por un prazo mínimo de 10 anos. Xustificar a subvención provincial nos termos previstos na cláusula sexta do presente convenio e na normativa de aplicación. Terceira, obrigas da Diputación de Ourense. Serán obrigas da Diputación de Ourense as seguintes: cofinanciar a execución da obra nos termos indicados na cláusula cuarta do presente convenio. Financiamento. O importe total da achega prevista no convenio financiarase con cargo ao Orzamento Xeral da Diputación Provincial de Ourense, con cargo á aplicación orzamentaria que se indica 31.200/76.299. O cuadro que tedes aí diante indícanos as dúas anualidades nas que van a ser repartidas a cuantía, que suman un total de 249.500, creo que é. Xustificación da subvención. A subvención xustificase mediante a presentación de certificado expedido pola persoa que teña ou o seu cargo ou desempeño das funcións de secretaria, intervención, e polo ou a alcalde ou alcaldesa do concello beneficiario, no que se acrediten respecto da actuación subvencionada os seguintes extremos. Primeiro, que se cumpriu a finalidade para a que foi concedida a subvención. Segundo punto, que a xustificación da subvención concedida se refire ao mesmo proxecto que serviu de base para a concesión da subvención, indicando, de ser o caso, se houbo algunha variación con respecto ao proxecto inicial. Terceiro punto, que a xustificación da subvención de referencia a cada o importe de orzamento total previsto na cláusula cuarta, indicando, en caso contrario, a porcentaxe que supón. Que os documentos justificativos do gasto foron aprobados polo órgano competente. Que a entidade local se atope ao corrente das súas obrigas tributarias coa facenda estatal, autonómica e coa seguridade social. Relación das subvencións concedidas e a entidade local beneficiaria para a mesma finalidade, indicando o seu importe e os conceptos subvencionados. Sétimo, que se cumpriu coa normativa aplicable en materia de contratos do sector público, en particular coa Lei 9/2017 de 8 de novembro, en contratos do sector público de ser necesario. Punto 8. Que conta coas autorizacións sectoriais necesarias. Poderán realizarse pagamentos á conta, previa solicitude do interesado, que consistirán na realización de pagos fraccionados que responderán ao ritmo de execución das accións subvencionadas, aboándose por conta equivalente á xustificación presentada. Para a realización dos pagamentos á conta deberán presentarse os justificantes correspondentes. En relación, en todo caso, a relación destes pagamentos non implica unha declaración definitiva como xustificado do gasto correspondente, nin exime de necesidade de presentar a conta
xustificativa completa ao remate da execución do proxecto. En consecuencia, no caso de que a subvención non se estimase xustificada no trámite final, a Deputación poderá exixir o reintegro das cantidades abonadas á conta de concorrer causa legal conforme ao artigo 37 da Lei Xeral de Subvencións. Sen prexuízo do anterior, poderán realizarse pagos anticipados á instancia dos interesados suxeitos á constitución de garantía segundo o establecido no dito artigo 16 da Ordenanza Xeral da Subvención e coas excepcións correspondentes, por importe do 100% do anticipo solicitado. Non obstante o anterior, estarán exentos de prestación de garantías ás entidades locais agás no suposto de que no momento da solicitude do anticipo teñan débedas líquidas, vencidas e exixibles pendentes de pago coa Diputación por importe que supere o 10% dos recursos ordinarios do orzamento da entidade solicitante. Nestes supostos, as entidades locais deberán acompañar certificado expedido polo funcionario encargado da intervención expresiva do importe dos recursos ordinarios do último exercicio liquidado da entidade. De acordo co establecido no artigo 16 da Ordenanza Xeral de Subvencións, as subvencións como regra xeral seránlle aboadas ao beneficiario unha vez xustificadas no prazo máximo de 30 días naturais dende que se dicte o acto administrativo no que se teña por xustificada a subvención. Prazo de xustificación ata o 30 de outubro de 2025. O dito prazo terá como regra xeral carácter improrrogable, agás causa de forza maior debidamente acreditada pola entidade interesada, que en todo caso deberá solicitar a oportuna prórroga antes de finalizar o prazo de xustificación establecido no acordo de resolución. Control e seguimento. Para o seguimento e control do cumprimento deste convenio e para a solución das dúbidas que a súa interpretación poida motivar, créase unha comisión integrada por 2 representantes de cada unha das institucións asinantes. A secretaria da comisión, coas funcións propias de Secretaría de Actas, será exercida por un funcionario da Deputación Provincial designado pola Presidencia. No non disposto neste convenio será de aplicación a réxime de funcionamento da Comisión ás normas sobre funcionamento dos órganos colexiados das administracións públicas recollidas nos artículos 15 a 19 da Lei 40/2015 de 1 de outubro do réxime xurídico do sector público. Son funcións da Comisión o seguimento da execución do convenio, a emisión de informe sobre a interpretación do convenio en caso de discrepancia entre as partes, a resolución de discrepancias entre as partes, a emisión de informe nos supostos de incumprimento, resolución e liquidación do convenio. A Comisión reunirase previa convocatoria pola Presidencia por iniciativa propia ou a petición do Concello, no prazo de 15 días hábiles dende a solicitude da súa convocatoria. As funcións da Comisión de Seguimento non exclúen a competencia da Diputación para resolver de forma definitiva en vía administrativa as cuestións sometidas a informe da Comisión, nos supostos en que esta non acade un acordo ao respecto. Incumprimentos e indemnizacións. Os eventuais incumprimentos das partes respecto ás súas obrigas fixadas neste convenio serán tratados e resoltos, de ser posible, na Comisión de Seguimento prevista na cláusula 8ª. En caso de incumprimentos acreditados, tras o procedimento contradictorio regulado no artigo 51.2 da Lei 40/2015 do réxime xurídico do sector público, procederá a resolución
do convenio o que levará consigo o pago dunha indemnización polos prexuicios causados que se acrediten e que sexan derivados da actuación xa executadas ou como consecuencia de outras actuacións que teñan que asumir debido ao referido incumprimento. Oitavo, modificación e resolución. O convenio poderá extinguirse durante a súa vixencia por algunha das seguintes causas: o acordo unánime dos asinantes, o incumprimento das obrigas e compromisos asumidos por parte de algún dos asinantes, por decisión xudicial declaratoria na nulidade do convenio, pola entrada en vigor de disposicións legais ou regulamentarias que determinen a súa extinción. As posibles modificacións deste convenio acordadas de forma unánime polos asinantes deberán formalizarse mediante a suscripción do correspondente instrumento modificativo cos mesmos requisitos e condicións exixidos para a aprobación do inicial. Noveno, natureza e xurisdicción. Vale, estos son todo leis, son normativas, saltamos. Parecemos, ou lémolas tamén? Como queres. Vale. A xurisdicción contenciosa administrativa será a competente para coñecer de todas aquelas cuestións litixiosas que poidan xurdir do mesmo. Segundo, comprometerse a incluir nos orzamentos do exercicio 2025 da Diputación Provincial de Ourense os créditos necesarios para cumprir coas anualidades dos gastos indicados. Terceiro, autorizar ao presidente da Diputación Provincial de Ourense a tramitación do convenio en canto os trámites sexan necesarios para a execución deste. Notifícolle isto facéndolle saber que contra o dito acto deberá formular requirimento de anulación previo ao recurso contencioso administrativo ante o mesmo órgano que ditou no prazo de 2 meses. Vale. Vale, perfecto. O resto, estades de acordo? Tedes alguna dúda? No. Vale. Sometémoslo entonces a aprobación ou dádelo por aprobado? Tedes votos a favor? Vale. Perfecto. Pasaría entonces a cuarto punto, rogos e preguntas logo. Vale. No, decretos antes. O tema dos decretos. Dación de conta do decreto de decretos. Vale, dación de contas, vale. Perdón. Dación de conta dos decretos. Tedes alguna... Sí, vale. Vale. O decreto 15. O 15 e o 18, que refírese á compra dun iPhone de Apple 15 Pro 512 de GB. Para quen é este terminal que se comprou? Este que teño aquí dentro. É para usted? Sí. Vale. E a pregunta é, por que se compra un terminal que vale 1.319 euros para uso privado usted cos cartos do Concello? Non, para uso privado non, é para uso do alcalde de Trasmiras. Que pasa? Este móvil non acepta dúas tarxetas. O meu número privado, entonces eu, para non andar por dous teléfonos, recibo chamadas tamén privadas neste teléfono porque é o que estou utilizando. Eu teño encendido as 24 horas do día. E fai falta gastar no teléfono un salario mínimo interprofesional dun mozo de almacén? 1.320 euros. É necesario? Cos cartos do Concello dos contribuintes? Ben. Non hai teléfonos máis baratos? Sí. Necesita que sea un iPhone? Con determinadas características e a gama máis alta? Bien, no próximo pregúntolle a ver cal é o que teño que comprar. Non me ten que preguntar a ver cal é o próximo que ten que comprar. Teno que comprar co seu soldo. Bien. Non cos cartos dos O contribuintes. meu número particular. Porque penso usted que acaba... Non acabei, perdone, non acabei. Acabase de gastar o que usted cobra de soldo un mes.
pero cos cartos dos contribuintes, para comprar un teléfono privado. Agora dirame que para teletraballar desde a perrera que ten usted en Escornabois. Porque claro, como non fai acto de presencia no Concello, pois ten que teletraballar desde o teléfono, entonces por eso yo mete con cargo ao Concello. Vale. Vale. Esa é a... Sí, esa é a miña... o meu reclamo, está claro. Vale. Que os cartos dos contribuintes non está para que usted se compre un teléfono privado. Igual que calquera un de nós, si quer usted un teléfono, compra co seu soldo, que para iso cobra e ten dedicación parcial neste Concello. Al final, se é un número de empresa, pues valerá con un terminal normal. Quer decir, un Samsung, algo normal, 200, 300 euros, 400 incluso. Se ten móviles bastante bons, sin necesidade de comprarse un iPhone. O que pasa? O Samsung regala? Non, é canto vale un iPhone e canto vale un Samsung. Eu tuve móviles de empresa tamén, e non tiño iPhone. Bien, perfecto. Non, perfecto non. Que se alcalde non lle dá competencias a que colla os cartos e que se compre cousas para usted. Vale, considero que non Perdón, teño considero que non teño que entrar nesa política. Non terías que entrar nesta política se os cartos foran teus, pero como non son teus, tes que entrar. E como hai un decreto que se eleva nunha convocatoria dun pleno ordinario, máis todavía. Eso como se vai pagar? Todo xunto, mes a mes, qual é o importe total? Teñen o contrato a súa O contrato, o decreto? a súa disposición. Sí. Isto foi comprado ten un expediente. Vayan e miren. Xo miramos. Xo mirei. Vale. Entón, cal é o problema? Por iso te reclamamos. Parece normal. Parece normal gastar 1.300 euros ou máis, incluso 300 euros máis, 1.600 nun terminal. Por moito que sea móvil de empresa, que ten? A mí sí. A vostede sí? Sí. De verdade? Sí. Nótase que non traballou en outros sitios, Como? Non, mire, con móvil de empresa. Non vou entrar nesa... É dicir, a vostede cando vai a traballar a outro sitio danlle un iPhone. Sí, que vale máis con soldo que el cobre. Na miña empresa sí que dá. Bueno, Que sorte. Pero o iPhone último modelo de todos non sei compro Que máis. saiu, se se No, fai mire, 2 anos, mire. o que saiu fai 2 anos. Mire, solamente llevo a... súa empresa que suban os soldos. Mire, solamente llevo a dar unha explicación. A explicación é que eu levaba 5 anos cun teléfono. Vale. Sí. Levaba 5 anos cun outro iPhone que tamén pagou o Concello e que tamén utilicei durante 5 anos. Non necesito... Non, mire, por favor, déxeme falar. Necesito unha capacidade e necesito unha agilidade por as aplicacións que como alcalde teño que ter no meu móvil. Sí. Que non, se solamente fora Emilio, non teño por que telas. Entonces, independientemente de eso, si ahora ustedes creen que a ferramenta de traballo de cada un dos traballadores do Concello, de cada un dos traballadores do Concello, ustedes creen que comprar a mellor ferramenta, pois tanto pos obreros de fora, como pos traballadores da oficina, como para min, que isto é unha ferramenta de traballo, é que teño encendido, é que teño a disposición dos veciños, que o saben os veciños, os veciños que me chaman por teléfono saben que lle podo coller a calquera hora. Non que é un móvil último de todos. Este móvil de aquí é tan potente como o seu e ten 500 e pico gigabytes, xa que estamos no tema de capacidade, e vale os 500 euros. Bien, Justin gastou 1.600 euros. Perfecto. Como que perfecto? Estou lle dando razón. Non estamos falando das ferramentas de outros traballadores do Concello, estamos falando da súa. A ver, eu tuve móviles de empresa e funcionan perfectamente. Pero que o que usted teña é problema seu. E o que lle digo a usted... Pero você está pagando con cartos dos contribuintes, está collendo eses cartos e gastándoos... Perfecto. Como que perfecto? Que sí. Estounos pagando cos cartos do Concello. Sí. E parece normal?
dalle aos veciños de Trasmiras esta ferramenta No, o esa rendimiento. ferramenta é poste. Sí, home, sí. Quer dicir, eso fai tan ben nese móvil como fai en calquera outro. Vale, perfecto. Porque as capacidades dos móviles van de 128, 156 a 512. Non llevo a entrar nesa política. Sí, non vai entrar porque non o sabe, Sí, porque non controla, porque perfecto. estará acostumbrado a iPhone e dirá, bueno, pues aquí estamos, pues collemos o último modelo. Perfecto. Porque antes Xa lle digo, Max... o anterior duroume 5 anos. Vale, pero... Este espero que me dure outros 5. Bueno, pero non fai falta coller o Pro Max. Tes o iPhone Si 15 normal bota contas na seguinte legislatura tamén. Eu teño un Intentaré comprar 200 euros. Intentaré comprar outro iPhone. Bueno, pues Porque me dan bo resultado. Vale. Llevo aos veciños o que lle teño que dar resultados. Os seus resultados tenos que dar aquí, estando a disposición dos veciños, non tendo un teléfono de 1.600 euros, para que os veciños os chamen. A min chámame, mire, chamaronme onte, e o meu teléfono valeu 200 euros. Perfecto. E tamén os atendo, das usted conta. Perfecto. Mire que ben. Bien. Non é excusa suficiente para decir usted é que concejal, necesita un teléfono. usted tamén é concejal as 24 Sí, sí, horas. llevo atendo, non temos números xa, de 12 da empresa. noite e a unha, non teño ningún problema, e saben o que me chaman, E atendémoslo nos nosos números privados, non necesitamos números de empresa. Pero polo menos a mí non me poden decir que me pagaron un teléfono que valeu 1.600 euros. A usted sí. Vale. E con o concello. Algo máis? Algo máis? Me quedas a gancho. Home, Bueno. vale. Pois siga así. Perfecto. E espero, xa lle digo, o próximo que compre, espero que me dure outros 5 anos. O próximo que compre vai a ser outra vez iPhone. Que non lle valga Xa lle 1.600 digo. euros, que lle valga 3.000. No, o que me faga falta, e vai ser iPhone, Exactamente. porque me dan bo O que resultado. lle faga falta porque non... Duranme 5 anos. Duranme 5 anos. Tamén duran 5 anos os demais. Perfecto. Vale? Pois usted siga comprando diésel dentro de 5 anos. Si, e teño outro con 10, Perfecto, pareceme é que ben. vale 200 euros. Perfecto. Fíxese no detalle. Pero- E a usted falle falta para que lle duren 5 anos solo un iPhone. Perfecto. Exactamente, perfecto, siga así. Bien. Algo máis? Máis decretos? Sí, hai máis, home. Por eso Perfecto. se preocupe. Tiene el decreto 23, lo de la ludoteca móvil, ¿se sabe ya la fecha aproximada que venga? Póñese publicidade en todos os lugares de costumbre, nas redes, anunciando que a ludoteca móvil, me está preguntando. Sí. Ludoteca móvil, no, biblioteca estou falando. Vais a má cabeza a biblioteca. Maxi. A ludoteca, Ludoteca témola Maxi. a ludoteca Maxi, témola pedida o día 18. 18 de que damos. Pero teño que confirmalo. Agosto. Internacional, 18 de agosto. Farase publicidade no seu momento. Vale, decreto 28, que é de facturas. Hai unha factura da región de 695,75 euros. Sí. A pregunta é, quen xestiona a páxina do Concello? Do Facebook? A páxina do Concello? Nós directamente desde o Concello. Xestionan a ustedes? Sí. Entonces, este importe de 695,75 que se paga a región, de que? De anuncios e de publicidades e o convenio que se poida facer. Non sei ahora. Se a última vez non se fixeron anuncios. Eu non me sei, mirarei no e contestarei. Que me vai contestar por escrito entón no Sí. seguinte pleno? Sí. Pois que conste en acta, porque a última vez que dixo que iba a contestar por escrito, aínda estamos esperando. Perfecto. Rectifico unha cousa. En junio hubo un anuncio do campamento de Trasmiras. Ese vímolo. Sí, claro, porque... Entonces non diga que non saliu. E vale o anuncio do campamento? Non, non digo que vale, non digo. Non sei, ese é un. Estou dicindo que dixo que últimamente non había anuncio na región. Pero só foi ese. Vale. Eu non estou dicindo outra cousa, dígolle que dixo que non había anuncio na región. Dígolle que saliu o anuncio do campamento de verán de Trasmiras 2024. Vale, eu pregúntolle, e costou isto? Estou dicindo que lle contestarei por escrito cando Hai que co decreto ou ca... Por un anuncio 600... Pero quen está dicindo que sea anuncio? Vamos a ver. Está dicindo usted. Nadie está dicindo que o anuncio valeu 600 euros. Non saquedes a cousa de onde non hai. Estamos preguntando. No, está dicindo, é que non me parece normal pagar por un anuncio 600 euros. Claro. Eso non é así.
Non saquemos as cousas de onde non hai. Pero se usted sabe de onde se pagaron os 645, aclárenme. Que estou dicindo que non sei de onde son os 625 euros da región. Entón, se non sabe, como se mete a justificar algo que non sabe, que descoñece? Pero non é o anuncio. Usted non ten a información a súa disposición tamén. Contestaráselle por escrito a vista da factura. Increíble. Debería saber onde se gastan os cartos. Sí, sí. É tenente de alcalde, non? Sí, sí. No, sí, non. Deixemos a coisa así. Si por acaso. Por si acaso, que me está amenazando. No. Ah. Por si acaso, por non saber Por si acaso... Siguiente. Se por si acaso, sobra. Siguiente. Sobre por que non Siguiente saben onde anuncio. justifican os cartos. O decreto. Siguiente anuncio. Sí, siguiente. Sí, porque estás anunciando... No, cousas. anunciando non. Estamos pedindo información. Sí, se perfecto. cartos do Concello. Daráselle. Nunca, sempre se lle deu. Sí, sempre, cando, por escrito. Déusenos. Estamos esperando a última ainda. Siguiente decreto. No, está como aí. Aí toca a usted, turnase. Sí, claro, porque nós No, facemos o noso traballo. nos ao final, Non como reunimos ustedes e que non saben a preparamos. documentación. A logo. A vista está, que non sabe nin cando é 24 festivo e traeme aquí nunha petición. Vale. Decreto 28. Vi varias facturas que me chamaron a atención por un importe de 786,50 euros relacionadas cos talleres Aviquino pola adquisición dun vehículo terreno, porque algunhas destas facturas teñen conceptos diferentes aos mesmos importes, é dicir, algunhas que poñen alquiler e outras que non, e sin embargo sigue sendo o mesmo importe. Entendo que será por alquiler dese vehículo todoterreno, non? A vista das facturas contestarei. Eu non teño as facturas á vista, e cando as teña á vista contestolle por escrito. Vale. Despois, ademais, no mes de setembro de 2023 hai o contrato deste todoterreno e ata a actualidade temos un vehículo en aluguer que é bastante caro. Levamos pagado sobre 7.865 euros aproximadamente ata o día de hoxe dese vehículo en aluguer. Ao final é un vehículo bastante bello todoterreno que calquer anuncio que escriba usted de renting vai encontrar máis caro. Incluso busquei eu personalmente Toyota Land Cruiser bastante máis novos por ao mellor 100 ou 150 euros menos que ese vehículo todoterreno. Bien. Ten razón. Vale. E despois tamén, se ese vehículo, bueno, por exemplo, cando se formaron as brigadas de incendios, tuvo tamén problemas, non? Si, tiña algo floxo, en brague. No freno... No, o freno de mão, o freno de mão. En brague tamén, non? Pode ser? No, o freno de mão, solo. O freno de mão? Sí. Por eso que, ao final... Tiña o freno de mão, solucionou en 5 minutos o Raúl. Tenso un poquinho o cable e xa está. Automáticamente xa foi incorporado ao incendio. Penso pagar, quero dicir, isto mensualmente, non sería mellor comprar un vehículo onde fora Sí. Hai algún plan de cara ao futuro ou... O primeiro plan que houve foi pedir a subvención, que por desgracia non nos la deron. Que pasa? Que non era con Land Cruiser porque non daba a subvención. Non fai falta. O importe que se está pagando deste... O que estamos valorando é comprar un renting, pero claro, como non ter partida no presupuesto deste ano, teremos que deixar para o presupuesto do ano que ven. Vale. Esas contas tamén as votamos nós. Non. Non. E eu digo tamén que esas contas xa están votadas. Bueno, pues A vista de que non nos deron a subvención que pedimos para cambiar coche. Podendo ter un coche máis barato porque se isto que é máis caro. E aparte sendo bastante máis Porque hoxe é o que hai. Vale, o que hai. Porque non hai outro. Inda que queira alquilar, non hai outro. Non hai. Non. Porque están todos alquilados, están todos... eu, por lo menos, na zona non nos dou atopado. E non se pode buscar máis ao lado da zona. Estou dicindo que xa os temos buscado. E o que hai é eso. Hai outros concellos que non deron atopado. Hai outros concellos que están hoxe sin coche porque non deron atopado. Para brigadas. A mí nosotros non me interesa. Sí, pero estou dicindo o que pasa, a realidade do que pasa. Vale. Eu tamén lle digo. Quer dizer, onte nas primeiras búsquedas que fixen, tiña para alquilar xa un Cruiser por 100 ou 150 euros menos. Vale. Que é bastante mellor que o terreno, como ustedes saben. Algo máis? Eso. Bien, perfecto. Siguiente decreto. Sandra.
Pues sí. En el decreto 34, en el campamento de verano, no se podría alargar las horas, más que nada por la conciliación familiar, porque de 10 a 1 pues hay gente que trabaja. Entérese ben dos horarios. De 10 a 1 Hai rapaces que están empezando a 9. hasta la 1. Os que lle fai falta. Una hora. Pero o que lle fai falta, ven ás 9. O que non lle fai falta non ten por que madrugar. Pero Como? alargarlo más a la tarde, no por la eso, mañana. cando ustedes gobernan, poñen de tarde. Cando gobernan, poñen de tarde. Nós facémoslo de mañá, e temos unha memoria, e temos unha actividade planteada de mañá. Vale? Entonces, cando ustedes gobernen, poñeno de tarde. Pero quen está gobernando vostede, non? Claro, por eso yo pomos de mañá. Vale. Se lle parecerá normal esa hora de conciliación, non sei quen ten ese horario. O traballar, eu non sei... Bien, que non sei que concello ten un campamento de tarde. Xa non digo a tarde. Entón, hasta que hora queres? Cando ustedes gobernen, poñeno cando ustedes consideren. Se se dá o caso, faremos moito mellor que a vostede, non vai faltar moito. Perfecto. Por eso nos votan a nós e non lle votan a Sí, ustedes. por eso aí está Casi. estas últimas eleccións, non? Sí, seguro. Aí. O mismo resultado, dentro de 3 anos, o mismo resultado tamén me vale. O mesmo resultado. O problema é que non tiñas o mesmo resultado. A ver se non chega aos 3 anos, Porque, polo que teño oído, o menor non anda moi contento con usted. Cando se empeza a remexer algo, os alcaldes suelen apartalos, porque se dan problemas, é mala a zona. Non é o caso. Canchis. Non é o Pois caso. infórmese ben, Non é o caso. Porque eu creo que ten moitas topiñas metidas dentro dos seus entramados. Non é o caso. Teña cuidadinho. Non é o caso. Porque agora son eu a que pon en dúbida que se presente usted dentro de 3 anos. Pode o ter por seguro. Ou non? Pode o ter por seguro. Que me vou a presentar dentro de 3 anos. O que non teño eu tan claro é que se presente usted. Usted sí que non o teño eu tan claro de que se presente dentro de 3 Iso creo anos. que pode ter bastante máis por seguro, Perfecto. Ojalá. Non. Gustaríame. É unha Siguiente decreto, María do Mar. Usted non nos marca... Só faltaría ahora. No, é que se van por orden, hai un pouco que se estuvimos turnavades. Entonces agora, unha vez que lle contestei a Santa, Temos non as verán. órdenes de intervención tamén agora. Sí, eu digo por orden lógico. Como orden lógico? No, pues, tócalle usted. Ou non? Bueno, pues a quen lle toque. Aí está. A quen lle toque. Eso é por intuición, No, sacan todo aquí y más. Home, a logo que non vamos a Home, quitar. dale, tío. Habrá que ver. En serio, joder. Bueno, pero... Se non formos serios, non leríamos a documentación. Perfecto, sí. O serio é defender os intereses dos vecinos. Sí, Eso é como serio. vostede, non? Eso é serio. Siguiente, a quen lle toque. Ben, en máis dos 90% dos contratos menores por obra que se adjudica a este Concello, en todos os casos, concretamente 13 que se levan a este pleno, está polo medio Coviastec, ou a figura de José Gabriel Carrajo López. Por iso se quero preguntar, Coviastec, non sei, ten acción neste Concello ou temos a José Gabriel Carrajo López en plantilla? Porque senón non se pode entender que en todas as obras que trouxo este pleno estea polo medio esta figura ou en todas as licitacións de obra estea Coviastec. Bien. Isto non o entendo. Pois é moi fácil de entender. Sí. José Gabriel Carrajo é un técnico que o único que fai é proxectos e dirección de obra. Proxectos para o Concello. O alcalde, en este caso o grupo de goberno, decide a quen quere contratar ou quere darlle ese traballo por confianza, por efectividade, por os valores que usted lle queira por. Permite unha lei.
volvo a repetir, cando goberne usted, seguramente lle dará os proxectos a quen usted Pero queira. non estamos en futuribles, estamos en presente. Pois en presente quen fai os proxectos no Concello de Trasmiras e as memorias É algo raro en plan que todos levan a mesma empresa, ao final. Ou prácticamente. hai algo ilegal neso. Eu dixo que aí. No, eu fago unha pregunta. É ilegal, hai Eu non vexo nada ilegal. hai algunha ilegalidade? Se vira algo ilegal... A lei de contratación pública, permite facer eso. Permite contratar cas persoas que tú teñas confianza ou que tú consideres que conocen ben o Concello ou que tes unha forma de traballar con el. Todos sabemos como funcionan as contratacións de obra menor. No, como dice a lei. Claro que vai a lei. Claro, pero todos sabemos como funcionan. Perfecto. E tamén sabemos quen son as empresas beneficiarias nun montón de sitios. Perfecto. Pero bueno, o tema é que esta empresa parece que xa ten accións neste Concello. Ustedes observan algunha ilegalidade? Non o sei. Perfecto, pues búsquela, que é porque están. Exactamente. Perfecto. Nos estamos transmitindo a pregunta para que usted nos conteste. Eu estou contestando. Se vostede mira un montón de decretos ca mesma empresa, ca mesma figura, non lle parecería raro? Non, porque me permite a lei. Entón, como me permite a lei, eu cumplo a lei. Nada máis. Vale. Hai algún problema Verémoslo. en cumplir a lei? No. Bueno, sabemos como funciona o control. No. Usted sabrá moito. Eu digolle que eu cumplo a lei. Vale. Perfecto. Algo máis? A quen lle toca agora? Non hai máis preguntas? Bien, perfecto. Rouse, preguntas? Bien. O domingo tivo lugar un conato de incendio por encima de Trasmiras, Sí. vale? Bueno, me imagino que usted é coñecedor, aínda que a semana pasada estivo de vacacións. Quero dicir, o domingo e o luns. O domingo e o luns. O luns, ali onde Estou a atento. Ben. Pois o domingo, eu falo do domingo, porque resulta que foi un intento de incendio cerca das casas da parte de arriba de Trasmiras. Si se vai visitar esa zona, vese claramente que todo eso está sin limpar. Incluso os medios de extinción para acceder tiveron que limpar un trozo enorme, non deron accedido por un camiño que hai e tuveron que entrar un poquinho máis pola parte de arriba. Está marcado e ves ali perfectamente. O tema é, nos vimos que nos decretos hai moitos veciños que están vindo poñer peticións de xestión de biomasas. De xestións de biomasas, de fincas que teñen ao lado das súas vivendas. Non terminei, perdón. Non, hai bastantes, Entonces, déixeme terminar e despois contésteme. Hai moitas, vale? O cal me parece normal, está no seu dereito, porque volvemos en que hai que manter as franxas de seguridade limpas. O tema é, si os veciños están obrigados a mantelas limpas, porque na parte superior do pobo de Trasmiras eso non está limpo. É un comunal, está totalmente sin limpar, houve un intento de incendios, púdolle arder calquera casa, calquera veciño, e non se toma medidas, porque isto pasou o ano pasado, pasou o anterior, todos os anos temos intentos de incendio. E os comunales sin limpar, os montes sin limpar. Que pasaría se a un veciño de Trasmiras de che arder a casa o domingo? Quero que quede constancia en acta de que o grupo da oposición está facendo a denuncia de que hai unha parte do comunal de Trasmiras que non se limpa. Si por un casual lle arde a casa a alguén, esa persona tomará as medidas legais. Pero o BNG Trasmiras tamén as vai a tomar, porque estámoslo trasladando a un pleno un grave problema no pleno mes de agosto, que é cando hai sempre incendios. E aparte, as labores de prevención, como vostede sabe, deberían de estar xa feitas a 31 de maio. E non nos veña co de fago si quero, condicional, tal, porque se lle arde unha casa a un veciño, explícalle vostede o condicional ao veciño cando quede sin casa.
Explíquelle vostede o condicional. Pero aí estuvo a menos de 50 metros das casas, E os veciños chegou o medo ao corpo. E o monte está todo sin impacto. Afortunadamente, os grupos de extinción que temos... Xa non digo no medio e medio da nada, pero pegado ás casas, no Concello de Trasmiras, por favor, poñamos medios para evitar tragedias. Por seguridade dos nosos veciños. Termino. Sí. Pídolle que identifique con unha referencia catastral o comunal ao que usted se refire. Matízolle que os comunales son propiedades do pueblo, non son propiedades do Concello. Vale, matízolle porque ao mellor estás equivocado. E que matice se a denuncia tamén se está facendo para faixas de protección. E se non se identifique, que identifique vostede o punto desde onde usted quere que se mire iso. Eu dígolle, eu voulle explicar o que está facendo o Concello. O Concello puxo a funcionar a semana pasada 2 brigadas. O primeiro sitio, o primeiro punto no que xa desde hai 3-4 anos o primeiro que se desbroza é precisamente ises camiños. Infórmolle, non faga carantoñas que... Sí, porque lle vou enseñar fotos. Non. A ver, entón as xestións de biomasa... Estou falando eu. Respete a mesa. Vale, estou falando eu. Bien. Entonces, mire, despois... non estou falando eu. Eu escoiteina con atención ao que usted estaba falando. Teña respeto. Dá esa coincidencia de que o ano pasado, na temporada do ano pasado, coincidiron 3 incendios que foron provocados xusto no sitio onde habían desbrozado as brigadas do Concello. A súa información, o sábado a mañá, desbrozouse un camiño. Os traballadores do Concello, a brigada do Concello, quen lle ordenou ese traballo fun eu, personalmente, inda que estaba de vacacións, deixeille dito onde tiñan que empezar e como tiñan que facer. E como era o capataz do ano pasado, sei perfectamente que o fixo ben. O sábado a mañá. O domingo a tarde pasou a información. No momento cae unha alerta, chega a min o alcalde de Trasmiras, o móvil do alcalde de Trasmiras, chegalle unha mensaxe. E dáselle conta ao alcalde de onde empezou o incendio. Isto no xeral, a todos os alcaldes. No particular, o alcalde de Trasmiras chámano os agentes. Este onde este, como se está na cama. Inda que este na cama de noite, chámano os agentes. Erinlle, Emilio, plantaron un tal sitio. Vale. Porque un dos primeiros que normalmente chega aos incendios é o alcalde de Trasmiras, Vale. Normalmente. Non. Hai veces que hasta incluso chega antes o alcalde que as brigadas. Ponga máquina tamén. Entonces, a partir desa información, puxémonos, vou ya dar... Non se olviden, puxémonos. Vale. Cos envi reglamentarios. Ya está o señor director de extinción. Sí, vale. De verdad, vai justificemos. Entonces, a partir de aí, contolle o do incendio do lunes á tarde. O lunes á mañá empezou outra brigada. E a brigada que estaba
fixo outro camiño. Vai a coincidencia. O incendio foi xusto debaixo dese camiño que limpiaron a mañá. Vale? Casi me chama o agente antes de que me chegue a mensaxe. Fíjese como é. Porque demos a coincidencia de que había dous agentes. Un diles hasta era do pueblo. E sabe perfectamente o que hai. E hasta aí podo ler. Non lle vou a dar máis información. Porque non podo darlle máis información. O que sí que lle podo decir é que o Concello está pondo todos os medios para que a mínima que salte un incendio se atalle tanto por parte das brigadas do Concello como das brigadas da Xunta. E aproveito, xa que ustedes sacaron o tema, para darlle as gracias públicamente a todas as brigadas e todos os técnicos do distrito que están pendientes do Concello de Trasmiras. Porque se non fora eso, non salía o número de hectáreas ardidas en todo o histórico desde hai moitos anos. Que desde hai moitos anos, se por curiosidade queren mirar o histórico, vanse a dar de conta que en Trasmiras habrá un número de incendios provocados, porque normalmente son provocados con algunha excepción de algún fortuito, se arderon moi poucas hectáreas gracias á labor das brigadas da Xunta, dos técnicos da Xunta que estaban pendientes. Entonces, hasta aí podo ler. Por qué? Porque hai información que non podo facer pública. Seguramente sei máis do que conto. E ben máis do que ustedes saben. E eu digolle, xa que desbrozan, e que coincidencia que no mismo momento, horas despois, aparece o conato de incendio na zona onde usted desbroza, caramba, como non pillan a persona que plantan, xa que teñen esa compenetración de desbrozar esas zonas e arder a zona que se desbroza. Vamos a utilizalo, home, xa que ten ese don de desbrozo isto e plantan aquí. Utilíceo, a ver se pillamos a persona que prende no noso concello. E que ao final tamén dixo que chega antes coa xente, entón tamén ten facultades de director de extinción e despois, cando empezaron as brigadas de incendios? Se xo que entende vostede por prevención. Algo máis. Perdón, cando empezaron a brigar de incendios? Hubieran esta semana pasada. Vale, ya sei o que entende vostede por prevención. Prevención de manter as pistas limpas. Haberá que facelo con un certo tempo de antelación. As pistas. Bueno, as pistas... Mezclar allos con bugallos, verdad? Non se trata de mezclar allos con bugallos. Sí, sí. Vostede sabe... Dáselle moi ben, de mezclar allos con bugallos. O mellor a vostede. Sí. É dicir, a prevención sabe o que é, non? Hasta aí chega. Hasta aí chega. Sí. E parecelle normal, non sei, as brigadas de incendios que empecen un xoves, venres... E que lles pode dar? Voulle facer unha recomendación. Dille un vistazo e mire a... No, mire vostede o Concello tal como está. Mire vostede os históricos. Mire vostede os históricos. Que as pistas están desbrozadas e que as carreteras están desbrozadas. Perfecto. Vale. Eu tamén. Bueno, pois, eso é o traballo. Claro. Como? E niso estou. Bueno, pois. Vai a sacar a foto a onde está desbrozado. Vale. En vez de sacar onde vamos desbrozar. No, pero... Onde van desbrozar. Sí, pero non está desbrozado. Vale. E que lle di a lei de incendios? Xa que falamos de prevención... No, como que me dice a lei de incendios? Que me dice? Antes do 31, que? Que me dice o que? Antes do 31 de maio, que? Digo, usted? Non hai que ter desbrozar. Ou ter as faixas limpas. Sí, xa sabemos que... Non sabe do que está falando, non ten nin idea do que está falando, pero ten o valor suficiente de falar. O convenio de desbroces, revíseo. Desde cando o Concello de Trasmiras e empezan os convenios de desbroces mecanizados hasta cando pode
desbrozar. En todas as xestións. O sea, que darnos a Xunta de Galicia para desbrozar hasta outubro e teño que telo 31 de maio. Pero usted a quen quere engañar? Pero usted a quen quere engañar, home? Como que quere engañar? A quen quere engañar? Quere confundir e quere engañar os veciños? En la temporada de incendios non se poden ter as pistas tal como están. A outubro, hasta o 30 de outubro ten o Concello de Trasmiras validez de convenio para desbrozar as pistas. As pistas. As pistas? É de vostede que está falando. E tamén as asfaltadas, que foi polo que empezou. Pero que hai outras que mire como están. Mire, falar por falar, se o que queren é ocupar minutos, eu teño que solucionar problemas. Entonces non se pode entender que a brigada de incendios que empece 3 días. Cal é o robo? Cal é o robo? Ou a pregunta? Formúlea. Se entende. Palla, quítea. Sobra. Como que palla? Estou dicindo, cal é o robo ou cal é a pregunta? Que as brigadas teñen que empezar antes. Exactamente. Empezaron por outro tema, pero bueno. Bien, recollese ese robo. Algo máis? Sí. Bien. Estamos pendiente dun pleno extraordinario para que usted nos dé explicacións do proceso de fiscalía a que está sometida este Concello. Como portavoz do BNG Trasmiras presentamos unha instancia asinada polos 4 concelleiros que, por certo, foi rechazada. Teño aquí o pantallazo da miña sede electrónica. Sabe vostede, porque me chamou por teléfono, dicíndome que se iba a facer, que tiñamos 2 meses para facelo. A pregunta é, canto máis imos tardar en escoitar as explicacións pola súa parte? Terminou? Bien. Creo entender que non foi rechazado. Creo entender que o que se lle dixo é firmen aos 4 que teñen que firmar os 4. E non está firmado. Rechazada. Sí, pero primeiro 26 do 7. Ve aí? Sí. Vale. Isto é unha foto da miña sede electrónica, Perfecto. Por donde metín a instancia, asinada dos 4 concelleiros. Eu ese pantallazo non o teño. No, que non ten que telo porque a miña sede privada. Non o teño na imaxe. No, que non ten por que ter porque é a miña sede electrónica privada, pero eu estou preguntando porque me aparece como rechazada. O que sei sobre o tema é que ustedes presentan unha solicitude e o que se lle advirte desde o Concello é que afirmen todos para facer ben as cousas. Volveuse a presentar. Exacto. E eu chamei a vostede por teléfono e dixenlle, no momento que teña toda a documentación, voulle a convocar o pleno e resérvome calquera indicación para ese pleno. Vale. E cando ten usted previsto facelo? No momento que teña a documentación toda. Incluída non a ten? Non. Nin ten previsión a corto plazo? Non teño... Para mañá ou pasado non creo. Pero pode chegar. Ao mellor chámame mañá e digo, oye, está aí que a información. Vale. Automáticamente que teña esa información, eu convoco o pleno. Perfecto. Pois é o que queremos saber. Algo máis? Non. Bien. Non hai ningún robo ni ninguna pregunta máis? Perfecto. Pois damos por concluído entonces o pleno e quedamos entonces a instancias de convocar ese pleno extraordinario no que se darán todo tipo de explicacións do tema relacionado co proceso de fiscalía. Con esa denuncia que houbo en Fiscalía. Esa denuncia que houbo en Fiscalía. Que é o que é. E é o que hai. Vale. Ben.